Oxe, estou en Bayona para falar das inversións da Deputación de Pontevedra no Val Miñor. Falamos da maior transformación en 8 anos, con case 42 millóns de euros. As cifras son incontestables. 370 obras de melloras de servizos, equipamentos e infraestructuras. 522 contratacións laborais que teñen permitido prestar os servicios básicos nos concellos. 2.400 actividades culturais, sociais, de igualdade e deportivas. Unha inversión como nunca, no Val Miñor. Por concellos, Nigrán recibiu 15,1 millóns de euros, Gondomar 13,3, Bayona 13,4. Se comparamos esta inversión co Palpé cando gobernaba na Deputación de Pontevedra, pois o dato é absolutamente positivo para este goberno. Temos investido un 87% máis en Gondomar, Nigrán e Bayona que co PP. Facemos balance para que a cidadanía saiba que nunca, nunca se tiña investido tanto no Val Miñor.